presentar pois, un proxecto que xa foi do ano 2022, o Dicionario do Galego do Bierzo, que agora vou profundizar un poquinho máis como foi xurdindo. Pero antes quería pois, traer un mapiña para que se a xente non nos localiza dun xeito tan específico, pois para que vexades un pouco pois, os municipios que conforman a comarca do Bierzo. Tedes sinalados en branco os de fala galega, que tamén vos estaredes preguntando se no Bierzo realmente se fala moito galego. Ao final, se son sincera, a xente que máis fala galego, como supoño que será tamén noutras zonas de Galicia, pois son os nosos maiores, non? As nosas maiores tamén. A xente nova, pois sí que é certo que ten conciencia, porque como dicía Margarita, hai moitos e moitas estudantes que apostan polo estudo do galego e que queren estudalo, pero sí que é certo que se saímos á rúa non escoitamos tanta xente nova falar galego como pasa cos nosos maiores, non?